Olá, pessoal! Espero que todos estejam aproveitando bastante, anotando bastante aqui nas nossas palestras. Está sendo conteúdos muito enriquecedores. E agora a gente vai ter um convidado muito especial aqui, ele que tem uma trajetória internacional. Nós vamos receber agora o professor Eládio Sebastian, ele que vai falar um pouquinho, né, sobre a abordagem do desenho universal para aprendizagem para planejamento de aulas inclusivas. O professor Eládio ele é doutor em educação pela UAH na Espanha e tem pós-doutorado em educação pela Unesp no Brasil. Ele é professor colaborador dos programas de pós-graduação na UFMS no Brasil, UNAB na Colômbia e UAH na Espanha. Então, professor Eládio Sebastião, seja muito bem-vindo, muito feliz pelo aceite do convite para estar aqui conosco, né? Compartilhando toda essa experiência, essa formação que o senhor tem já, que realmente traz ali uma bagagem muito importante para todos os educadores aqui no Brasil, pessoas de outros países da língua portuguesa que estão nos assistindo também. Então, seja muito bem-vindo e a palavra está com o senhor. Hola, sou o profesor Eladio Sebastián Heredero, da Universidade de Alcalá, na España, e tamén profesor colaborador voluntario da Universidade Federal do Mato Grosso do Sul. É un prazer estar aquí neste congreso de metodoloxías activas no ensino para tratar con vocês sobre o deseño universal para a aprendizaxe desde a perspectiva do planexamento para aulas inclusivas. Cando estamos falando de deseño universal para a aprendizaxe, estamos falando de un conjunto de principios e estrategias relacionadas con o desenvolvimento curricular. Por tanto, estamos falando de como planexar de forma diferente. Non é unha metodoloxía, non é un método, non é apenas outra coisa que un conjunto de ideas, que un conjunto de estrategias para facilitar os planexamentos inclusivos por parte dos profesores. O deseño universal para a aprendizaxe ven do mundo da arquitectura. E no mundo da arquitectura, en un momento determinado, se pensou como construir predios, territorios, espazos que fosen accesíveis sin barreras para todas as persoas. E aí, pensando en persoas con deficiencia, foron criando estes espazos, foron criando esa serie de soluções arquitectónicas. Só que observaron que as soluções arquitectónicas eran utilizadas tamén por outras moitas persoas que, sen ter esa deficiencia, tamén elas conseguían, debían, utilizaban ese tipo de recursos. E, por tanto, se beneficiaban todas as persoas de algo pensado exclusivamente para unhas persoas con deficiencia. No mundo da arquitectura. No mundo da educación é a mesma coisa. Como planexar un único currículum para todos. Como planexar un traballo exclusivamente, os traballos pedagógicos para todos os estudantes para que todos aprendan. Esta forma de entendimento do currículum, esta nova estrategia para planificar, esta serie de ideas que son dadas, elas ven con un fundamento moito potente desde as teorías da educación, desde a psicología do desenvolvimento, desde as ciencias cognitivas e, fundamentalmente, tamén desde a neurociencia. O termo deseño universal para a aprendizaxe, por tanto, dis a respeito dunha serie de referencias científicamente válidas para guiar a práctica educativa, para proporcionar recursos para o alumno que sellan propositais e reflexivos, engenhosos e auténticos, estratégicos e orientados para a acción a partir de un único planexamento para todos guiado por estas orientações das directrices, referencias e pontos de verificación que o DUA nos proporciona. Diferentemente de outras formas de entenderlo cando se traballaba desde unha perspectiva individualizadora como eran os planos de atendimento educacional individualizado. O DUA se organiza en torno a 3 grandes principios, 9 directrices e nesta última versión 3.0 que acabou de aparecer neste ano de 2025, 36 referencias, frente a 31 que tiñan na versión 2.0 e que vocês poden encontrar en unha tradución ao portugués que
eu e meu grupo de estudos realizamos e que vocês vão encontrar diretamente e livre de acceso na Revista Brasileira de Educación Especial, mediante a búsqueda Directrices do Deseño Universal para a Aprendizaxe. Os tres principios que se basea o DUA son, primeiro, proporcionar múltiplas formas de engallamento e motivación dos estudantes. Como eu faço para motivar os meus estudantes? Segundo principio, proporcionar múltiplas formas de representación ou a presentación das informações ou conteúdos para que de esta forma os estudantes podan ter ese acceso á información. É moito importante que a maioría dos estudantes teñan ese acceso á información. E o DUA traballa moito ben isto. E o tercer principio, depois vamos explicar, evidentemente, na secuencia vamos explicar detalladamente. Un tercer principio é proporcionar múltiplas formas de acción e expresión. Como estamos falando, como falamos agora mesmo, cada un dos principios se divide por súa vez en tres directrices e as tres directrices en varios pontos de verificación ou referencias que son as ideas para que o profesor faça dentro do seu planexamento, dentro de súa acción en sala de aula. As directrices, por súa vez, se dividen en tres niveis. Nivel de acceso, para acceder a ese principio, para que todos posan ter coñecimento dese principio, desenvolvimento dese principio. De apoio, para apoiar máis aínda a desenvolver ese principio. E as funcións executivas, ya que ten que ver con a interiorización dese principio por parte dos estudantes. Sempre isto va a acontecer en cada un dos principios, van a estar divididos desta forma. A directriz número 7, é número 7 porque antigamente o principio do engallamento estaba colocado como número 3, agora aparece como aparece en primer lugar. Sin embargo, o número das directrices en todas as versións continúa se mantendo con esa numeración. A directriz 7, que é planejar ações para acoller intereses e identidades, se desenvolve na práctica docente con ideas como optimizar, propor formas diferentes de escolla e autonomía para presentar, para motivar os estudantes, oportunizar relevancia deses aprendizajes que a xente va a colocar, para que serven eses estudantes, cultivar a alegría e a diversión, abordar preconceitos, ameazas e distraccións que existan, que minimizar eso cuanto é posible. Planejar directriz número 8, planejar ações para sustentar o esforzo e persistencia, que aquilo que nos falamos como motivación para a aprendizaxe, que depois se va por sí mesmo, se va contemplando, va ampliándose e va formando parte do cotidiano dos estudantes. Así se poden esclarecer o significado, o propósito, os objetivos. Isto serve para optimizar os desafíos que pode ter, as dificultades que poden aparecer, promover a colaboración e a interdependencia da aprendizaxe colectiva, favorecer a aprendizaxe colectiva, promover o pertencimento á comunidade, en fin, unha serie de ideas que inclusive nas versións, ya na versión inglesa que a xente está traducindo ya para o portugués, aparece na versión 2.0 ya traducida, aparece aínda máis desenvolvidas, aí aparecen ideas máis desenvolvidas sobre cada un destas referencias ou puntos de verificación. E a directriz, a terceira directriz do principio de engallamento, se refere a planejar ações para a competencia emocional. Quer dizer, mellorar a competencia esta competencia emocional, as emoções, a gestão das emoções por parte dos estudantes. Esa parte da persoa máis fundamental. Por exemplo, recoñecer expectativas que le ten, as motivacións pelas cuales estudar, promover unha reflexión individual e colectiva, cultivar a empatía, serían algunhas das ideas aquí desenvolvidas. En cuanto ao principio de representación ou de a presentación dos conteúdos, temos tamén tres directrices. A primeira delas é planear ações para a percepción. Probablemente a máis fácil de todas sella promover diferentes formas de perceber as informações. Quer dizer, que eu apresente as informações por escrito, de forma verbal, de forma manipulativa, de forma visual, de todas as formas
possíveis para que contemplar todo tipo de características das persoas, inclusive aquelas persoas que têm deficiencia visual, deficiencia auditiva ou deficiencia motora e que, por tanto, têm que estar contempladas e que se contemplan promovendo diferentes formas de oferecer a información. Ou personalizar a exhibición de informações, ou retratar diversidade de perspectivas de diferentes formas o mesmo conteúdo. Ya tamén, para apoiar todo isto, ten a directriz 2 que fala en planillar ações de linguaxes dos símbolos, que fundamentalmente se desenvolve con un esclarecimento do vocabulario, dos símbolos ou das estruturas, ou facer unha decodificación de textos ou notações matemáticas, entre outras. E ya a terceira das directrices do principio de representación, que ya se refire a ese nivel máis de interiorización das funcións executivas dos suxeitos, das persoas, conectar o coñecemento previo con a aprendizaxe, esa parte de colocar uns coñecementos ligados con nosotros, os andaimes que estaban falados desde a teoría da construción das aprendizaxes, teoría constructivista da aprendizaxe, destacar e explorar padrões e recursos críticos, grandes ideas, relacionamentos entre as coisas, entre aqueles conteúdos que eles aprenden. E já referido ao princípio de ação ou expressão das pessoas, o princípio para que eles expresen o que aprenderan, tamén ten 3 directrices, sempre ten 3 directrices por principio e varios puntos de verificación para cada un destes principios e directrices. O primeiro deles é planillar ações para a interacción, quer dizer, variar e respeitar os métodos de resposta, de navegación e acción que o suxeito exprese como ele quera, de forma escrita, manipulativa, visual, gráfica, deseñando, mas que exprese o que ele aprende. Un segundo directriz se refiere a planillar ações para expresión e comunicación, usar varias medias de comunicación, quer dizer, varias posibilidades para que ele presente. E aquí entra a formar parte as tecnologías, mas non simplesmente as tecnologías, porque tamén pode ser outros recursos e creatividade para, precisamente, a construción desa expresión. E já nun nivel máis elevado das funcións executivas, a terceira directriz do principio de ação e expressão, que se refere a planillar ações para o desenvolvimento de estrategias máis pessoais. Por exemplo, establecer metas sobre o que quer aprender, anticipar os desafíos ou problemas que pode presentar, organizar informações e recursos e até chegar un momento que seja capaz de monitorizar seu propio progreso a través de esquemas que llamaríamos de autoavaliación, en el cual algumas ideas como portfolio, algumas metodologías como uso do portfolio estarían aquí. Cuando estamos vendo todo este traballo, estamos observando a cuantidade de metodologías que aparecen dentro desta proposta de unha nova forma de organizar os planellamentos curriculares para levar a sala de aula. Moito obrigado, espero que esta fala teña ayudado a comprender un poquinho máis o deseño universal para a aprendizaxe e, sobre todo, les motive para seguir estudando e traballando sobre o deseño